A Diana do Amor repartiu hoxe premios dende a Praza da Peregrina por San Valentín. O Concello de Pontevedra fixo de cupido entre o comercio local e a cidadanía, premiando a fidelidade dos compradores. Como sempre, invitar a xente a que participe, a que, sobre todo, a que merque no comercio local, no noso pequeno comercio, no comercio con noso produto de proximidade, que con eses tickets que teñan do comercio local veñan aquí, a mellor poden conseguir unha rosa vermella ou un vale importante para seguir mercando no comercio local. Só era necesario achegar un ticket de compra cun gasto mínimo de 15 euros na algún dos 250 establecementos adheridos á campaña. Cada un equivalía a 3 tiros para probar sorte e puntería. A afluencia desde a mañán foi bastante animada, sobre todo a primeira hora que empezamos ás 11 e xa había xente aquí esperando para tirar. Teñen que vir cun ticket do comercio local e facer por cada ticket fan unha tirada na diana. Para os máis destros, os que conseguiron pegar no corazón central, o premio era un vale de 50 euros para gastar no mesmo local do ticket de compra co que participou. Para os que non, puideron consolarse cunha rosa vermella. Tuve suerte, acertei, como digo outro. Puntería bien toda, sí, o sea que me llevé el premio gordo. A ruleta estivo en marcha durante todo o día para estimular a compra no comercio de proximidade.